Ola a todos. Imos facer un exemplo de como calcular as diferencias de elo para o exercicio das diferencias de elo. Vou utilizar un par dos exemplos que veñen no manual. Non usei o exemplo do exercicio porque, supónse que para practicar, así quedavos para practicar con ese. Podedes aplicar o mesmo. As dúas fórmulas a aplicar son esta, que a diferencia de elo ou de rating é igual á puntuación da partida menos PD, que se atopa nestas táboas que son no manual, nas páxinas 175 e 176. Sería a segunda táboa, non esta primeira, do punto 8.1, senón a seguinte. Aquí di tabla de conversión de diferencia de valoración. Entón, por exemplo, o primeiro exemplo que sai no manual é un xogador de 2212 que xoga contra un xogador de 1926. O primeiro que facemos é ver que diferencia teñen no seu elo. Daríanos unha diferenza de 286. Tamén sabemos que o resultado da partida foi que gañou o xogador de máis rating, so ten un punto. Buscamos na táboa e a diferencia de elo vese por aquí, onde pon rating diff. Vemos os tramos da diferenza. Podes observar que a diferencia de 286 anda na páxina 176 por aquí. Diferenzas entre 279 puntos e 290, o cal incluye 296. E hai que mirar esta columna, que di 0,84. Por tanto, o valor de PD é 0,84. Aplicamos a fórmula. O incremento de rating é a puntuación, que é un punto na partida, menos, como se ve na fórmula, menos o valor que obtivemos na táboa, que é 0,84. E danos un total de 0,16. Unha vez que fixemos isto, aplicamos a seguinte fórmula, que sería todas as diferencias de rating, incremento. Isto é o símbolo sumatorio das matemáticas, incremento de R, é dicir, a suma de todos os incrementos do rating por a K. E cal é a K? Bueno, a K pode ter tres valores. Pode ter valor 40 para xogadores que teñan menos de 30 partidas xogadas, ou tamén para todos aqueles xogadores que teñan menos de 18 anos. Incluso, ainda que teñan máis de 30 partidas, terían tamén unha K40, a non ser que, excepto, que teñan un elo maior de 2300. Neste caso xa terían a K correspondente, segundo o que vamos a ver. Despois terían unha K de 20, todos os xogadores que teñan máis de 30 partidas, pero un elo menor de 2400 puntos. E por último terían K10 os xogadores que teñan máis de 2400 puntos de elo. Nos exemplos que se dan, especifícase que o xogador ten 10 partidas xogadas, polo tanto estaría en K40. O último paso, por tanto, sería multiplicar esta diferenza por 40, é dicir, 0,16 por 40, que sería 6,4. Así que neste caso, a diferenza delo deste xogador sería unha subida de 6 puntos. Serían 6 porque o ser punto 4 redondease cara abaixo, só se redondearía cara arriba con 0,5, 0,6, etc. Podemos facer outro exemplo para demostrar como se poden acumular dúas subidas de elo. Imaginamos que este xogador no mesmo torneo de 2212 xoga contra un de 2067. A diferenza dele neste caso sería de 145. Buscamos na táboa e a diferencia de 145 anda por aquí abaixo tamén. 145, aquí está, anda xusto neste tramo
138 a 145 e sería o valor 0,69. Por tanto, PD sería 0,69. O exemplo di que o resultado foi de táboas, por tanto, 0,5 puntos. O seguinte que facemos é o incremento de elo, incremento de rating, que sería 0,5 puntos, como vemos na fórmula, puntuación menos PD, que é o número que sacamos da táboa, menos 0,69, que dá igual menos 0,19. O elo vai a baixar, porque o segundo xogador tiña menos elo e fixeron táboas. Este xogador debería ter ganado. Incrementa. E o último paso é aplicar esta fórmula, que sería o incremento de elo por 40. Pero vamos a facelo como se tratase de un torneo. Se se tratase de un torneo, acumularíamos esta subida máis esta subida. Entonces sería 0,16 menos 0,19, que sería, é dicir, sería o sumatorio dos incrementos de rating, que neste caso